Un dos maiores enemigos das nosas crucíferas, da igual que sean repolo, brécol, coliflor ou calquera tipo de verdura, incluso de plantas ornamentales, é a chamada polilla da col ou mariposa da col. Pero é moi facilmente identificable porque ten en cada ala como un circuliño negro. Anda sempre revoloteando por aquí e o que está buscando é onde poñer ovos. E temos que estar vigilando continuamente porque tan pronto como salen do ovo e eclosionan, empezan a comer a verdura. Crecen moi rápido, en poucos días son adultos, poden chegar a medir 2 centímetros ben de largo e poden acabar ca colleita da verdura. Hai que estar sempre vigilando. Teñen unhas postas de ovos interesantes, non poñen solo unha ducia, poden poñer hasta 100 ovos aí todos xuntos. Imaginádevos o que poden devorar. Estes individuos todos xuntiños, chafalos.